Faros de Bronce é un proxecto fotográfico que arrinca neste novo ano. Comezando cun percorrido polos 44 faros de Galicia, cada un destes faros é un punto de luz na inmensidade do mar. Un guardián de esperanza que guía os navegantes a través da escuridade. Pero son moito máis que simples luces. Os faros son testigos de historias que se entrelazan co vento, as ondas e a néboa. Neste proxecto capturarei non só a súa luz, senón tamén a súa alma, a súa arquitectura e os recunchos máxicos que os rodean. Cada faro galego ten a súa propia historia e eu quixen capturar a súa esencia en imaxes que fagan brillar a súa beleza e a súa forza. Faros de Bronce recibe este nome na honra desa época castrexa tan importante para a nosa cultura como o mar. E rematará cunha exposición fotográfica onde poderedes percorrer Galicia a través da luz destes guardiás do mar. Comeza Faros de Bronce.